bo día. Pois nada, aquí estamos aquí na base, na miña base Porto de Brens, vendo a manobra aquí do Desert Victory. Cuarta vez que ven aquí a Brens, 193 metros. Este ahora vende Santander con unas 12.000 toneladas tras descargar en Tarragona e Santander. Ahora vende Santander. Aquí hoxe cun vendabalada e temos os tres remolcadores de Vigo, o Gonzalo S a proa e o Pau da Luz remolcando xa 20, ou é remolcando xa 20 co Arucas, co Arucas. Aí temos o Arucas e o Pau da Luz ex remolca nosa 20. Aí están os tres a empurrando aí. Vendabalada hoxe sábado ás 8:30, serán da mañan agora mesmo. Xa pa 9:30 e 31 de outubro.